Ai, pero que puntual, Dios mío. Hola, Alicia, moi boa tarde. Hola, Karina Sevilla, que tal? Damos la bienvenida al chat en directo no canal. Vale, eu penso que xa está todo ben. Hola, que tal? Moi boa tarde. Como estamos? Inchín o pote de manzanilla hasta arriba. Bueno, manzanilla, orégano, bueno, con cousas. Que tal, ojo? Como levades o domingo? Como vai o tempo? Aquí segue chovendo. A mañán aguantouse sin chover, non facía moito frío siquera, era como bochornoso, pero despois de comer aquí empezou a chover. E non deu tempo a nada. Hola, Alicia, que tal? Hola, Nuesca, aquí estoy, esperándote como un clavo. Creo que soy la primera ahora que te voy a dar el like. Por favor, si, son de sete. A primeira creo que foi, vou cho contar, Alicia Fariña, que xa estaba aí, desde a Coruña, Alicia. E a outra Alicia debeu de ser a segunda ou a terceira, porque tamén estaba Karina. Así que, hola, María Souto, choveu, María Dolores, tamén, hola, moi boa tarde, María José. Aquí tamén choveu. Mirad unha cousa, lle dando ao like, que volo vou ir recordando, vou ser unha pesada que flipas, porque, hola, Óscar, que tal? Xa me sale o teu nombre, Óscar, o que non sei de onde eres. Hola, Sonia, Marisé desde Ferrol. Que tal está o tempo por Ferrol? Patricia, non me dá tempo, Dios mío, que tanta xente entra así. De repente, Margarita, Pilar, moi boas tardes. Hola, moi boa tarde, Elena. E Romina, que tal? Hola, Nusca. Romi desde Lousame, moi boa tarde. Moi boa tarde, estásme saludando, non é que tu verades moi boa tarde en Lousame, entendo, porque non quero pensar que só tuemos aquí unha tarde cativa. Hai que compartir. Hola, Nusca desde Oia. Hola, que tal? María José, Silvia, Nuria, Lameiro desde o Grove. Que tal? No Grove tamén seguro que choveu toda a tarde. Aquí estamos, como todos os domingos. Hola, Fátima. Que guapa estás hoxe, notase que é domingo. Pois eu igual che vou así á horta, como que vou tamén de paseo, que non vais a pensar. Susa, hola Susa Rilo, que tamén sempre anda por aquí. Quero darche as gracias polo... a ver, non me dá tempo. É que claro, ahora mismo está entrando todo o mundo. Moitísimas gracias, idelle dando a like. Son des 80 personas, eu non vexo os likes porque ainda non teño arreglada a miña tablet. Idelle dando a like, Susa, quero darche as gracias polo consello de limpar o cristal da chimenea. Que de maravilla, que de perfecto. Vamos, mira a miña chimenea. Está ali a todo meter. Vos védela? Pois ali. Acabo de encendela ahora mismo, porque a verdade é que amanhã fun exercer o meu título de paseanta profesional con miña nai, que fun pasear a Padrón, e a comer ali uns churros, e a dar uns paseos, acabo de encendelo, porque en Padrón á mañá facía bochorno de calor, era como un vapor húmedo, como se fora de verán. E agora non, agora xa parecía que facía algo de frío. Mi madre, Carmen Bouzas, desde Zurich. Eu penso que tamén sempre estás por aquí, porque me sona bastante, non me acordo perfectamente ben de todos os nombres e todo, pero sóname de que sempre andas por aquí tamén. Moitísimas gracias por estar aquí. Gracias por compartilo con nós. O do cristal. Bueno, se non o sabedes, canta ben a chimenea. Esta é unha pasada. A parte que debe de ter, bueno, o dibuixinho que ten arriba fixinho eu, claro, home. Debe de ter, non sei, pero uns 20 anos. Esta é unha pasada. Canta moi ben, canta. Xa lle dou o like. Moi ben, María José. Ves, María José fixo os deberes, que lle dou o like. Que non costa nada, porque senón os directos son pouco frutíferos. Bueno, me estou a justo tamén aquí con vos, pero se me son frutíferos, pois mellor, non? Hola, Begoña, que tal? Moi boa tarde. Celia, hola, Nusca, desde Serra Doutes. En Serra Doutes tamén choveu, porque é aquí ao ladiño, e tamén choveu seguro.
Bueno, o que vos dicía, me encanta a tu chimenea, gracias, a mí tamén me gusta moitísimo. De feito, dame pena porque, como é de ferro fundido, sempre se pode empezar a picar por algún lado, non? De meterlle madeira que non está seca de todo, e así, pois, a humedad pícame un pouquinho. Te dame moita pena, pero xa teño que cambiar, non sei, me gusta moito a miña chimenea. Bueno, si non o sabedes, conto volo, eu voume ás gracias que me dou, ai, Dios, Celia, non era, non me acordo, bueno, que si non vístedes, teño un vídeo no meu canal explicando o ben, porque se o fas como eu o explico, non hai cristal de chimenea que se resista. Coste, cero. Produtos químicos, cero. Limpa calquera cristal de chimenea. Pero asegurado, sin gastar nada. Pódese facer cas mans, sin poñer guantes nin nada de químicos abrasivos. Así que heino de poñer esta semana outra vez para que limpedes ben os cristales da chimenea. O sea, é infalible, eso é infalible. A miña chimenea está chulísima. Que tamén a quero, cando teñes unha chimenea, chamasme, vouche pintar a chimenea. Ves? Porque o dibuxiño pintino eu. Bueno, o das miñas dúas chimeneas. Bueno, eu pinto todo, xa sabedes que... Eso aquí de que en casa de ferreiro coítalo de pau, non. Aquí pinto. Por todas as esquinas. Non teño que me berre, que me diga para de pintar, entón eu pinto. Dende Rubiáns. E onde é Rubiáns, Nati? Que non sei onde é. O sea, non me sona siquera. Nusca vale tamén para a porta do forno. A porta do forno refiereste... A ver, vale para todo, porque incluso para as tarteiras, para o cu das sarténs, pero non deixa de ser un pulidor. O sea, se tes moita presión ao cristal, algo sempre vai pulindo e rayando, sabes? Cada cousa po que é o zapato po pé. Hello, Susanita, que tal? Acabas de chegar? Rubiáns en Villa García, ves? Pois non sabía onde era. Pois non está na beira da carretera, non? Porque, a ver, a Villa García ainda vou ás veces e non me sona o letreiro no camiño. Pero, bueno, a mellor tamén é que non me fixín. E aquí Mari Carmen desde Oseira. En Oseira sí que sei onde. Mira, de Oseira teño un recuerdo cando eu era pequena, daquela íbase de excursións así, cos colegios e así. E unha vez fóramos a un mosteiro, o mosteiro de Osera. Mira ti, ou engáñome, ou era do outro lado, non? Tendes un monasterio aí, non? Pudéramos entrar a visitalo e compráramos unhas botellas de licor. Fóramos de excursión de fin de curso, así que imagínate, de fin de curso, de octavo de GB, que eu fixen octavo de GB, ainda que vos pareza que ao mellor eu non cheguín a esas, sí, eu cursín todo de GB, hasta octavo. En octavo fomos de excursión, paramos no mosteiro este de Osera, sin que superamos profesores, compramos unha botella de licor. Bueno, máis ben por aquilo da tontería de que agora xa somos grandes e xuntamos 4 patacóns entre todos, que demais, a ver, o licor a min non lle gustou a ninguén, pero era porque había que comprarlo e listo. Ese é como o primeiro pitillo non lle gustou, pero había que probar. Si, moi boa tarde desde Rianxo, eu moito aprendo contigo. Todo o mundo ten cousas que aprender de todo o mundo. Eso está genial. En Rianxo supoño que tamén está a chover, non? Concepción. María José Rodríguez, si era donde se iba de excursión. Hola, Elena Picallo, que tal? Que tal? Moi boa tarde. Pois nada, acabamos de empezar, estamos aínda como arrancando, eu aquí charlando de trivialidades, de cousas que me contades vos aquí, que me acordo, mentre alguén non me fai unha pregunta interesante que teña que contestar, entendes? En Oseira, temos Escorial galego, o licor é eucaliptine. Eu xa non me acordo nin de que era o licor, o sea, xa nin me acorda.
pero, bueno, terei que volver a ir. Agora, con outra edad, volvelo a probar, ao mellor agora gústame, non sei, daquela non me gusta, non me gustara nada, nin a mí, nin a ninguén. Quería che preguntar se o anisakis do herbello é como do que é un herbello? Que non sei o que é un herbello. O anisakis do herbello é como o do peixe. María José, reformúlame a pregunta que así non entendo. Boa tarde desde Cangas do Morrazo, dinos Rebeca. Hola, que tal, Rebeca? Moi boa tarde. Si, aprendemos de ti cousas e de todos. Home, claro, todo mundo, mira, todo mundo ten algo que enseñar e moito que aprender. Iso para todo o mundo aplicable, para min tamén, non consigo poñer o chat como sempre, cajiná, bueno, ti o que tes é que darlle a me gusta, son de 100 personas, e vos mirademe, que vos sí que podedes mirar, porque eu non podo, cantos likes hai, polo menos ten que ver 100, xa que son de 100 personas aquí, que darlle ao like é gratuito. Tu dices que plantas as patatas pouco a pouco, cantas plantas máis ou menos? Pois mira, planto, non sei, un caldeiriño delas, un talliño como de, non sei, depende das que teña ou do sitio que teña, máis ben do sitio que teña. Se teño un sitio vacío ao que non sei que meterlle nese momento, é que non espero meterlle unhas cousas, joder, por exemplo, agora teño algúns bancales que están vacíos, pero que non lle quero meter nada, teño tapados con cartón e así, para que vayan fertilizándose a sí mismos, pero porque espero plantar as solanáceas de contado. É que chove ainda moito, pero, bueno, teño que deixar sitio para pimentos, para tomates, berenjenas, para tomatillos, para, bueno, para as cousas do verán. E non teño nada plantado. Pero fora desa temporada estival é donde non vou a plantar solanáceas agora ou curcubitáceas, non? Os pepinillos, os calabasís, as calabasas e todo eso. Se me quedan huecos libres, ese é o que planto de patacas. Pero ao mellor planto un talliño de 2 metros por 2 metros. Iso esos son os meus tallos de patacas. É moi raro que eu plante unha leira de patacas. Non o fago, porque planto-as durante todo o ano. Prefiero as ter patatas noviñas, que sean vellas, porque cando van sendo moi vellas, a ver, todo quer ser intermedio. Se son moi novas, teñen moita agua. Se teñen moita agua, non son moi boas para fritir. Cousa que a min non me importa moito, porque eu non me encantan as cousas fritas. E as patacas en general tampouco. E se son moi vellas, teñen demasiados azúcares. Están arruchadas e blandas e tal. Todo quer ser o seu. Entón, a min como non me gusta moito a patata vella, planto moi a menudo. Pim, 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 pim. Talliños pequenos. Onde teña un sitio. É que me gustou o que faz e vou a facer o mesmo. Moi ben, fazeseme moi ben. A mí moito me gusta servirvos de inspiración. A ver, porque eu tamén me inspiro en outra xente, que ves, vídeos que miro e así, claro. E despois cada un ten que facer da súa horta un pandeiro, o que lle dé a real gana. Eu dou consellos, enseño como o fago eu, e despois cada un, claro, colles como o fai este, como o fai aquel, e diste, bueno, pois que a miña idea, como teño a miña horta e co que vin, pois fago a miña maneira. Moi boa tarde. Susanita estáme dicindo que somos 112 e que só hai 70 likes. Por favor, dadelle ao like, que de verdad que a vos non vos costa nada. E a min fai que o vídeo sexa máis efectivo. Porque estou intentando agora xa que teño, eu non sei se levo casi 17.000 suscritoras, pois agora dixo, bueno, pois xa que vai ben ao canal, vou intentar emprender co canal e que vaya ben. Entón, claro, para que un vídeo sea para min efectivo, lucrativo e así, ten que ter likes. Ten que ser compartido moitas veces tamén, así que iso depende de vos. Porque se ao canal non lle vai ben, eu pecho listo, eu sigo a miña e así. Moi boas tardes a todos, xa temos 2 plantas de pera limón, pera melón. A ver, se é pera limón, non sei o que é. Entón, teño que buscar eu tamén esa planta, Vicky? Supoño que Vicky quería dicir que ten 2 plantas de pera melón. É unha solanácea, avísoche, co cal necesita
horas de sol, porque senón os frutos non maduran. A ver, depende como os queiras comer. Como o seu propio nombre indica, pepino dulce ou... escoita, peramelón. É que non sei o que me queres dicir. Volvo a reformular, peramelón, vale. Ou pepino dulce. Entón, se o comes un pouquiño máis verde, sábeche máis a pepino. Tampouco se esforzaron moitísimo en buscarlle un nombre tal, sabes? A que sabe? Se está verde sabe a pepino, pois pepino, pero é que se está maduro sabe a melón, pois pepino, melón. Pepino melón, non peramelón. O pepino melón, supoño que sí. Entonces, eso, ten en conta que o tens que poñer en un sitio onde lle dé o soliño. É unha planta que cando os seus frutos van medrando, o sea, vaiche medrar para arriba, como unha patata. Igual que unha patata, porque é da mesma familia que as patacas, igualito. Vaiche botar unha flor super parecida ás patatas e á berenjena, porque son todas da mesma familia. En canto os seus frutos, o sea, as flores empezan a ter o frutiño, a medrar, a planta vai facendo así. E co peso que teñen os frutos, a planta tumba no chan. O sea, se a podes poñer en un alto e que quede colgada mellor, porque senón os frutos podenchos comer as babosas, así, sabes? Ou algúns outros bichos. Entón, colgadiña mellor. E que lle dea o sol. Como calquer solanácea. 8 horas de sol ao día. Bueno, aquí en Galicia non podemos pedir tanto para sempre, pero bueno. Vou non poñer nun barril. Pois pareceme perfecto. Fertiliza, que é moi jalupina. As patatas están ricas ao vapor. Yo las teno mucho con zanorias e guisantes. Se me gustan máis a min as patatas cocidas ou así ao vapor, ou como as comíamos cando era eu pequena. Iso si que era comer patacas ricas. É que é un sabor que non vos imaginades se nunca o comestedes. Porque diste, bueno, a patata sabe a patata. Non igual, non de todos os xeitos sabe igual. Conto. Cando eu era pequena, tiñamos, había os recursos que había, non? Entón, tiñamos unha lareira, na lareira, pois, era a calefacción que tiñamos, en toda a casa era unha lareira. Encendíase moito lume. Entón, utilizábase moito ese recurso para facer de comer para nós, para os animales e para quentarnos, era para todo. E na lareira facíase a comida. Ás veces, miña nai tamén facía patatas asadas. O conto era que tiña que haber moitísima brasa, moitísima, non vos imaginades canto, moitísima. As patacas, collíamos as patacas grandotas así, fermosiñas, e envolvíase en follas de verdura de col. Como parecido ao repolo logo, non? Os coleiros, a verdura de col. Entón poñíaslle unha folliña ou poñíaslle 2 folliñas, así, e facías un furado nas ascuas. Apartabas a ceniza de abaixo, o sea, cando se vai queimando o lume, abaixo vai quedando a borralla, a ceniza, e na parte máis de arriba quedan as ascuas. Entón facíaselle o buratiño e poñíaselle abaixo no calor, brasas. En riba poñíase a patatiña envolveita na verdura, depois botábaselle outra vez por riba unha pouquiña de borralla, de ceniza, para que non estuvera en contacto directo a ascua ca verdura, por se non acabaría queimando, non? Entón, un pouquiño de borralla para facerlle de amparo, e en riba, outra vez ascuas. Ai, mi madriña. Leváballe tempo, eu penso que media hora ou así leváballe ben coserse a patata nas ascuas. Patata ás ascuas. Enterrada, literalmente enterrada nas ascuas. Cando se acaba... Bueno, é que non éramos capaces de esperar a que enfriara, porque podedes vos imaginar o quente que estaba iso. Non se podía nin tocar. Tiña moitísimo calor. E estaba totalmente riquísima a patata asada. E tamén facíamos o mismo con chourizos. Os chourizos tamén os facíamos asados na brasa, envolveitos en follas de verdura. Iso era outro nivelazo. Hasta a folla de verdura estaba rica, do mesmo proceso. Borralla, ascuas, por riba as ascuas outra vez, para que non lle tocaran no aquel, e iso estaba mimado. O chourizo ese
Caime a baba. Debo de ter fame. Per ti de onde sacas tempo para tanta cousa que fas? Ou ti non dormes? Por certo, o teu reloj ten a mesma hora que o meu. Home, o reloj terá a mesma hora que todo o mundo, porque é un reloj que funciona. Outra cousa é que me dixas, pois o reloj é igual que o meu, o reloj, non? Eso sí que sería un pouco máis curioso ou máis raro, pero que marque a mesma hora, o meu que o teu é o normal, non? Eh, Ai, perdón, que me... A ver. Yo, yo aso las patatas en la barbacoa envueltas en albal. O sea, envolvelas en albal, bueno, vale, porque si non tes outra cousa. Pero si tes unha folla de verdura, dá igual que sexa de col, de brécol, de coliflor, de repolo, calquera desas verduras, aconselloche, por favor, que a próxima vez que fagas a barbacoa que envolvas un chourizo ou unha patata ou un chourizo cunha pataca na folla de verdura e que o probes así. Porque se che gusta co papel albal, imagina, non te podes imaginar a diferencia de envolvelo nunha folla de verdura. Espectacular! Iso é outro mundo totalmente diferente. A ver, nos que referíamos guisar... Nos que referíame ao guisante, ao anisakis, pero ya me contestaron que non é como de pé. No, María José, ademais, eso foi unha broma, porque, o sea, puse o vídeo, estaba estonando os chícharos, e vin o gusanito no dedo, e veu de salir dun dos chícharos e empezou a mandar polo dedo, non? E dixo, que curioso. E puse o vídeo, non sei se conocedes a unha chavala daqui de Boiro que se chama Oliva, sen H, que é moi pavera, que fai así tamén vídeos de risa e así. Entón ela díxome, é un anisakis do chícharo, ora hasta os chícharos teñen anisakis, e fíxome gracia. Pero non é un anisakis, é un gusano, é un verme normal dos que hai nas hortas. Non é un anisakis para nada, que va. O anisakis aliméntase de proteína e vive nos animales do mar. E o bicho dos chícharos non come outras cousas, come verdura e vive na horta. Non, que va, iso foi unha broma, non era un anisakis. Era un bichoco, un bichoco normal e corriente. Que rico limón. Agora estamos a preparar as vermicomposteiras. Somos dúas inquietas por probar cousas novas. Que guai, Vicky, moi ben, pois, bueno, xa sabes que teño creo que teño 2 vídeos ou 3 sobre vermicomposteiras. Como facela e depois como sacar o compost. O compost non, o humus da composteira de miñocas. E como se usa, claro. Boas tardes desde Santiago. Hola, María. Conseguí las borras de café, pero con este tiempo cogió o moho. Tengo que tirarlo, vale? No, valeche igual, porque ademais o moho que colle o café suele ser como verde, é como máis ben porque o tuvestes encerrado. E vouche dar un truco para que non che volva a pasar. Si queres tiro, si che dá aquelo ou cousa, tiro. E se non, a composteira, que a composteira vais a encargar de se ten algún patógeno, quitarlo. A próxima vez que collas borra de café, o que tes que facer é emborcalo, vacialo en unha caixa, mellor que sea de cartón, sempre, porque o plástico xa sabedes que non deixa como transpirar, estiralo ben, e desfacer, sabedes que cando colles a borra do café dos bares, ben ca forma do chisme onde o meten, non? O café que o meten como nun cacharriño para despois que cole por aí agua. Bueno, pois ven como os pousos de café, veñen como redondiños. Iso desfasedio ben, quitadelle que normalmente cando colles a borra de café nun bar, venche con sobres de manzanilla mezclados, con azucarillos abertos, quitadelle toda esa cousa e estirádelo nunha caixa de cartón. E aguanta 1000 anos. Iso foi porque o tuvestes en unha bolsa encerrado. Verdad, María? Dime que sí.
Xa sei que foi por eso, pero fijo, fijo, Eva Álvarez, hola Nusca, acabo de llegar. Compré 4 plantitas de pera melón. Ah, que guai! Genial, genial, perfecto. Vexo que criín unha necesidade así a nivel, eu penso que a nivel de toda España, que todo o mundo está comprando desas plantas. Eu non sei, pero o que fai os esquejes e o que fai a planta ha de pensar. Pero que lle dou agora á xente con esta planta? Non se vendía unha e de repente piden máis en todos os viveiros. Moi ben, así me gusta. Xa sabes, Eva María, é unha solanácea. Búscalle un sitiño ao sol. Se pode ser que colgue, que teña pa onde colgar. Porque co peso despois das frutas que chegan a pesar moito, case 1 quilo, e pode chu botar unha planta ao mellor, bueno, ao largo de súa vida bota varias, porque é como un pimento, sabes? Bota esta, medra outra, e bota todo o verán botando fruta. E podes coller moitísimas, se tes ben fertilizado, é que é moi exigente, vale? Botalle ben de fertilizante. E falando de comida, para cando a receta dos callos? Para cando teña tempo. É que non teño moito tempo, e os callos como me levan tempo, digo, pero bueno, xa sei que prometíme facelo e teño que facer. Aquí en Portugal, ai, por favor, que últimamente teño moitas seguidoras de Portugal e iso encántame, porque, o sea, primeiro voulle mandar un bico a toda a xente de Portugal que está aquí. Era un país no que non entraba. Eu dixía, pero como podo ter seguidoras de Brasil, de Ecuador, de Costa Rica, de Perú, de Bolivia, de Buenos Aires, é que non teño de Portugal? Chocábame moitísimo, facíaseme como raro, non? E un día díxome unha muller, seguro que é porque en Portugal non subtitulan as películas e esas cousas non subtitulan, entón miran así en inglés. Entón, o algoritmo vaiche mostrando cousas que ves, non? Ti, se ves, pois, unha persona limpando un peixe, depois vanche salir como vídeos continuamente de persoas limpando peixe, non? Funciona así o algoritmo das canles. E díxome que posiblemente fose por eso, porque como non teño nin o subtítulo en inglés, non é en inglés, non entra tanto en Portugal. Pero dixo, non te preocupes que me vou encargar, e me encargouse, a verdade é que sí, porque en pouquiño tempo empezou a seguir e a falar xente por aquí, por Instagram, polo Facebook, xente de Portugal. Entonces estou encantadísima. E dinos, Carla, aquí en Portugal cociñamos o pau de millo na folla de couve. Ah, que guai! Mira, Carla, aquí tamén, aquí tamén facemos o pan de millo, a broa, pan de maíz para os castelanfalantes. Faise en forno de pedra. Hai que meter lumen dentro do forno, queimase leña dentro, hasta que as pedras están moi quentes, ao rojo vivo, incluso dun día para outro, con lume. Despois, quítase toda esa borralla para fora, bárrese, e vanse poñendo follas de verdura pegadas todo alrededor do forno de pedra. E no chan, no pouso tamén, pero todo alrededor do forno. Por qué? Porque a folla de verdura deixa pasar o calor, pero non deixa que se queimen os alimentos, porque ten unha consistencia que en canto lle chega o calor faise como blandiña, pero aínda así resiste moitísimo e iso evita que o pan de millo que se queime. O pan de millo que toca todo alrededor do forno chámase ucheira, a parte de arriba chámase o carolo, aquí chámase o carolo, toda a parte de arriba que está como queimadinha, agrietada, castaña, o carolo. O do medio é máis o miolo. O da parte pegada ao aquel, ucheira. Non sei se máis non me acordo, pero si, aquí tamén se fai iso. E faise, Carla, unha cousa tamén, falando do que vos falaba antes de cociñar na lareira, hai unha cousa que se chama empanada do lar. E a empanada do lar é o mesmo proceso. Na lareira, faise na lareira, esta non fai falta forno,
na lareira, en donde houve moitísima asco e moito lume durante todo o día, apártase tamén, faise como un forno de ascuas, cas ascuas da leña. Entón faise como un huequiño. Aí ponse verdura, directamente bótase a masa, e faise como a empanada, en vez de facela en unha empanadeira, faise no lar, xusto na pedra. Ponse a verduriña, bótase a masa, bótase a sarajallada, o relleno, carne, peixe, o que se lle queira botar, outra vez sarajallada, outra vez masa de millo, non é de trigo, esta faise de millo, a empanada do lar é con fariña de millo. E despois ponse outra vez a verduriña, bótase un pouquiño de borralla, de borra, como se chama en castellano, non me vai acordar, de ceniza. E enriba da ceniza póñenselle outra vez ascuas. E deixase que se cociñe no calor das ascuas. E esa empanada é... Ai, como é esa empanada? Cantas veces que estades aquí, comestedes algunha vez empanada do lar. É genial. Bueno, a ver, quen preguntou xa en que idioma está falando esta muller? Que é isto? What it is? Nada, Christopher. Podes continuation. Gallego, un dos dous idiomas de España. Hola, desde Amoedo. Hola, Celi, que tal? Chegastes agora aínda? Bueno, chegas a tempo, sempre se chega a tempo. Vamos a ver. É un idioma que se habla en Galicia. Isto é un idioma... Que sandía é mejor? La injertada ou a normal de sempre? María José, iso depende da sandía que che guste a ti. Non é mellor ningunha, ni unha, ni outra. O sea, cal é a mellor sandía? Cal che gusta a ti máis? Porque non todas son iguales. É como os tomates. Cal é o mellor tomate? Unha, o que che guste a ti. E outra, que é o máis importante, que sempre digo eu, é que tomate se dá mellor na túa horta. Non na túa zona, nin na túa provincia, nin no teu país. Non. Cal se dá mellor na túa horta, porque cada horta ten unhas características climatológicas que non ten a horta do lado. E iso débese a que pode haber augas subterráneas, pode haber uns árboles que amparen do vento a esta horta e a outra non, un muro que non deixa que, por exemplo, o nordeste queime e a do lado si e afétalle moito. O sea, cada horta vai a ter unhas características que non ten ningunha outra. Entón, que sandía se dá mellor na túa horta? Pois esa é a que che guste máis. Agora, eu as inxertadas a solo polo precio que teñen, eu xa non a quero, porque valen como 10 veces máis que unha sandía normal. A parte de que a sandía é unha curcubitácea e esa nace das pepitas que cando comes unha sandía gardas unhas pepitas, esa prende. Entón, hola desde Vigo, hola, que tal, Conchi? Que tal? Moi boa tarde. Nusca, cal é o millo que se sembra para comer? Pois o millo de sembrar para comer, o millo é todo millo. Para comer valería todo, ningún é tóxico. Bueno, ningún é tóxico, cuidado, porque agora o millo que ven para os animales xa está como modificado e non está... Algún hasta nin é apto para consumo humano. Pero bueno, o millo en general, se non está modificado nin nada, vale para comer. Que pasa? Que hai millo que ao moelo fai máis fariña que outro. Por iso se chama millo de comer, porque é máis efectivo, máis lucrativo. Ti non é o mismo moer un millo e que che faga todo salvado, non? Que sea todo para peneirar, que é un millo que teña pouquiña casca e que teña moito almidón dentro, que teña fariña. Entón, pois, o millo de plantar. Eu tampouco non entendo moito de millos, non vais a pensar. Home, algo sei, pero... Hola desde Suíza, que tal, Cristina Castro? Que tal, Nusca? Sabiches o enlace que che mandei da casa museo? Cando me mandaches? Volvemo a mandar, porque... Mira, vou a dicir unha cousa. Agora aquí, que só somos 150 personas. Cantos likes hai? Dadelle a like, Veña, arriba eses likes, que estou esperando.
Estou esperando. Arriba, dadlle ao like, por si non, non me conta. Aí, así me gusta, así me gusta. Agora estou vendo salir os corazonciños todos, moi ben. Volveme a mandar o enlace, porque mirade, non son capaz de contestar a todo o mundo o sea, preguntas que me face. É que ás veces fanseme, a ver, céntrate, Nuzca. Moitas veces a xente faime preguntas aquí en YouTube sobre un vídeo e resulta que no vídeo contesto as preguntas que me fan e paso xa de contestar porque, claro, para min sondes, non sei, cerca de 40.000 persoas entre todas as redes, ou máis, non, moitas máis, porque casi 40.000 xa sondes en Instagram. Que va. Eu non podo estar contestando preguntas que xa contesto en vídeos. Entón, directamente, sinto, pero están no vídeo xa respondidas. Entón, non me dá a min a vida para ler mensajes en YouTube, en Instagram, en Facebook, e agora que estou empezando en TikTok, pero non me dá a vida para contestarvos a todo o mundo. Se ves o que é unha pregunta interesante, que é unha pregunta interesante, a ver, todas son interesantes, e todas as que facedes as preguntas eu sei que necesitades unha resposta, pero se teño o vídeo, directamente vou vos a mandar o enlace ao vídeo, para que o miredes, que pais o me esforcín en facer un vídeo de media hora explicando todo ben, editando o vídeo, que quedara clariño e todo, non? Porque senón o dos vídeos non, sabes, non me vale de nada. Yo veo ya 126 likes. Ah, que guai, moi ben, gracias, Rebeca, gracias. Esa soy yo. Elvira, ¿eres tú que? Hola, las gemelas del Free. Non sei quenes son las gemelas del Free. Ese sí que é un nombre novo, Hola, Nuzca. Soy Lolo, Vicos, ¿qué tal? Hola, Lolo, desde Cancún, México. Mira que me falan Lolós, que teño varias Lolós. Este é desde Cancún, México. Hola, ¿qué tal? Hola, otra vez, ¿qué haces con las naranjas? Espera, ¿las recoges del árbol para guardar? Nunca. Si es así, ¿cómo las conservas? ¿O las dejas que caigan por aí? É moi raro que me caian. Naranxas e limóns e fruta é raro que caia, a non ser que veña un día de vento e que as varee moito e que me caian. Pero eu como, vou nos comendo, o sea que me dá igual as que teña o árbol. Eu na temporada que hai grelos, como grelos, fago o caldo ou fago lacón con grelos ou eu como grelos. E na temporada que hai naranxas, como naranxas. Eu non as gardo, non as conservo, non teño... o sea, na miña cabeza non entra querer comer frutas e verduras de fora de temporada. Non me entra na cabeza. Que conste, que eu, por exemplo, calabacín e berenjena, sí que compro, porque claro, aquí só as hai na temporada de verán, na temporada estival, e despois xa non as hai. A min congelado eso non me gusta, e deshidratado non me vale para según que recetas, e ás veces sí que compro, pero intentar comer, non sei, as naranxas en agosto non, é que xa non me chaman porque xa non me gustan, e nesta temporada, o sea, febreiro, marzo, abril e maio, eu enchome a comer os cítricos, porque están no seu tempo, e canto máis ricos están, ademais, son os que temos aquí en España, son de cercanía, bueno, home, cando de cercanía poden ser de Valencia ou de, non, da zona do Levante ou así, pero están no seu tempo, están riquísimas, e depois, non sei, como en agosto veñen da lada con chinchina, veñen con produtos que sin control de calidad ningún, e ainda encima cómelas e non están ricas para nada, non están ricas, non teñen sabor a nada, non saben a naranxa, e ainda encima tens que quitar da boca o bolo ese que se fai que están durísimas. E as naranxas como as na temporada de naranxas, o sea, que o meu árbol de naranxas é para comer.
non as conservo de ningunha maneira. Vou poñendo repetido, pero ás veces non sei... Rebeca, moitísimas gracias, Rebeca. Non se ve todo o que escribimos, pero volvo a intentalo. Sabes o truco para poder secar o eucalipto bebé? O eucalipto bebé? É para que queres secar o eucalipto bebé? O sea, me imagino que é para facer vaos, non? Vapores. Ou é para sacar aceite esencial. Tes alambique? O mellor tes alambique. Pero se tes alambique non entendo que queiras secalo, porque no alambique tamén se poden botar as ervas en verde, non hai que secalas. Pero, bueno, me imagino que o eucalipto bebé te refieres a cando o eucalipto ten as follas aínda redondas e grises, non? En vez de telas alargadas e que sea un eucalipto grande. Me supoño que sí. Pois nunca o fixen, porque nunca tuven a necesidade de secalas por falta de follas o resto do ano, sabes? Porque aquí hainas por todos os sitios. Entón, pero a maneira de secalo, eu como o secaría, eu sería cortando a rama de eucalipto e poñendo a boca abaixo a secar, como se secan a maioría das ervas do mundo mundial, que non lle dé ao sol, porque non lle pode dar o sol directo a ningunha planta, porque a pode queimar e perde a súa esencia. O que querías conservar, directamente queímalo. Ao sol, digo, Entonces, ten que ser á sombra e nun sitio moi aireado, que lle dea moito aire, amarradas pola parte de arriba e que o florero cara abaixo. E esa sería a maneira en que eu secaría o eucalipto bebé, se quixera secar eucalipto bebé, que non o vou facer, porque aquí sempre temos eucalipto bebé nascendo. Manualidades para facer unha corona. Pequenas e grises e redondas, sí, entón é o que eu dicía. Pois proba así, a non ser que queiras que as follas queden planas, porque se as colgas así, as follas van a facer como torceduras, que quedarían bonitos, para unha corona quedarían bonitos, ou para manualidades. Pero se queres que estean planas, pois habería que aplicarlle un peso encima. É unha cousa que é, por exemplo, moi secante para secar flores, incluso, e conservándolle o color e así, pensamientos e pequenas flores e así, é meténdoas no medio de pan rallado. Nun tupper, pos pan rallado, pos as floriñas ben colocadiñas, ou cuscús. O cuscús tamén absorbe moito a humedad e vaiche a secar ben as flores para despois facer manualidades. Cuscús e pan rallado, ou as dúas cousas mesturadas, tamén vale para secar flores. Cando sobran faixe mermelada. As naranxas tamén, mermelada, as tonas tamén podese, por exemplo, estonala e desecala, triturala e usala despois como para postres, sabes, como aromatizante. Eso tamén está guai. Meto en agua con glicerina. Me supoño que serán as flores, non? Me supoño que sí, que serán as flores. A ver, deixadme mirar aquí unha cousa. Soy mamá, Oli. Non sei que pasa aquí. Hola, soy la catalana y te entiendo perfectamente. No te has embalado. Igual falo moi rápido. Pode ser que fale moi rápido. Hola Antonella. Hola Rebeca. Gracias para o eucalipto. Sí, claro. Bueno, pois eso. Máis preguntas. A ver, que tal? Algunha pregunta así que conste que ás 9 acabamos, Prometíme a mí mesma que os directos iban a durar 1 hora, que xa lle chega ben. Entón, vamos alá. O rei jíbaro galego, acordaste? Mandenche un enlace. Sabes que pasa? Que eu os enlaces non lle fago caso ningún. Porque moita xente me manda enlaces de vídeos, de reels, de chistes, Non entendo por que a xente manda enlaces. Entón,
Si algún sabe onde pode conseguir sementes de Bimi, non sei o que é Bimi, Marisa, non che podo axudar. Non sei o que é Bimi, pero bueno. Hola, Raúl Martínez, 9 seguidor. Dalle me gusta, subindo likes a 140, moi ben, genial. Mandáchesme ti que cho mandara, pois, porfa, volvemo a mandar. O que pasa é que cando queirades que mire un enlace, por algún motivo, non sei, pois, porque o pedín eu, que non sei por que o pedín, que agora non me acordo, ou porque pensades que de verdade é interesante, cando me mandedes o enlace, poñédeme ao lado, Nusca, mira isto porque explicádeme, porque se me mandades o enlace así, por privado ou así, que non lle fago caso directamente, porque podo recibir ao día 50 enlaces, e non me vou a poñer a abrilos para mirar o que é, non o fago. Aparte de que abrir enlaces é un peligro, non sei se o sabedes, pero agora os hackers e iso, pois mandanche enlaces para que os abras para iso, para facer maldades. Entón, se queredes que ves un enlace, explicádeme, mandádemo, pero explicádeme para que é, porque senón non o vou mirar, non o vou abrir, vale, si, xa falamos. Boas noites, Carlos. Que tal, Pepa Lobo? Vicos, Nusca, que tal? Vicos tamén. Nieves do Vigo, buenas noches. Quisiera saber como deshacerte de las as toupeiras, cuidado. As toupeiras é unha, para min aínda é unha tarea pendiente. Creo que non existe ningún método para quedar sin toupeiras. Ningún. Porque eu sei de moitas ervas que son toupeireiras, o sea, que son antitopos. De feito, eu teño as leiteiras e chegín a telas por toda a horta. Non fan nada, porque teño tido, a ver, como se chama? Agora non me acordo o nombre. Vai-me acordar, Bueno, non me acordo o nombre da planta antitoupas, a que venden por planta antitoupas, que é buenísima. É boa e dáse moi ben. O sea, o primeiro ano non, pero o segundo e o terceiro ano xa empezas a tela por todos os lados. É moi bonita, a verdad que a planta é bonita, pero antitoupa non é, para nada, porque eu teño tido algunha grandísima, a min chegame a medrar como casi 1 metro de alto, con moitísimos fillos. A planta é moi bonita, joder, como se chama? Pois non me acordo. Euforia, Euporia, con PH, o sea, Euporia, non Euforia. E xusto debaixo dela, unha toupeira fixo o que quiso, o sea, o das toupeiras é complicado. E aparte, as flores que valen que sobre para plantar, no mes de febreiro ou marzo teño que esperar a lume. As flores non esperes luna, plantas tan pronto como podas. Eso, que eu probín con plantas, nada. Aquí hai ditos populares e creencias populares gallegas que supoño que en toda España, en todo o mundo, haberá creencias de que hai unha planta antitopos. Aquí, por exemplo, temos a ruda e o trubisco. O trubisco é a reina das plantas antitoupas. Se lle preguntas a calquera persona maior cal é a planta para as toupeiras, para que non veñan as toupas, e vaiche dicir o trubisco. Non vale para nada, porque tamén é unha planta moi bonita, ademais é tipo de euforia, porque tamén é leiteira, cando a cortas ten un leite que é un pouquiño corrosivo, non é como, bueno, como a figueira. E tamén a limpa a horta e nai. As toupeiras non lle fai nada, porque incluso caben por debaixo dela. Entón, a miña maneira de desfacerme dos topos foi gatos. Ter gatiños. O que pasa que, claro, é como todo ten os seus pros e os seus contras. Se tes unha horta ecológica e queres dedicarte á agricultura ecológica, iso implica que o teu chan, o suelo donde plantas, estea cruñadiño de vida de bichos.
miles de bichos que fagas así na terra e que empezan vida na terra, que haba moita vida. E as miñocas son as primeiras que hai que ter, o sea, conseguir que na túa horta haba lombrices, miñocas, é o reto, o sea, a meta a conseguir por calquera persona que queira dedicarse á agricultura ecológica. Porque, bueno, son moi beneficiosas por moitísimos motivos. Airean a terra, fertilízana, compóstana, pero claro, que pasa? Que se tes miñocas, van a vir os seus depredadores naturales número 1, que son as toupeiras, os topos, porque hai comida. Donde hai comida é donde hai asentamentos, xa sea de humanos ou de animales. Un animal ou unha persona, cando non ten onde comer, colle os petates e vai para outro lado. E os animales, igual. Entón, a toupa fai o asentamento na túa horta porque tes unha horta ecológica, porque hai moita vida debaixo da terra e as toupas, as toupeiras, comen sobre todo lombrices, ou sea, miñocas, todo tipo de bichos. Entón, claro, diste, bueno, pois as lombrices para que me fertilicen a terra, veñen as toupas, entón meto o gato. Pero os gatiños, claro, viven ben, felices e tal, como fan pis por aquí e por ali, as toupeiras cheiralle moi mal, e si que algo as espanta, polo menos non tes miles, sabes? Algunha sempre vai a haber, pero é que eu quero que as haba tamén, porque eu quero que haba animales na miña horta, de todo tipo, o sea, ningún animal é non benvido á miña horta. O que non pode ser é que haba tanta proliferación de un animal que quedeu sin a miña colleita, porque o objetivo principal, a meta a seguir, é ter alimentos pa min. Pero se un bicho prolifera tanto que quedo sin a comida que eu planto, teño que quitar ese bicho daí, non? Entón, claro, o gatiño si vai a ahuyentar bastante as toupeiras. Pero que pasa? Todo ten o seu lado bo e o seu lado malo. Os gatiños van a estar a escarbar, porque van a considerar que a túa horta é un arenero gigante. E todo lles vale para facer pis. Entón, claro, hai que empezar a tapar polo menos os cultivos máis delicados e débiles cando son pequeniños, pois cubrilos ou cunha rede ou algo, que é o que estou facendo eu, porque senón os gatos van a escarbar, e escarban por todo, porque todo é un arenero. E xusto onde vas cavar para plantar plantiñas novas, aí é onde van tamén eles a arañar. Porque está a terra blandiña, e din, pois, se mami anduvo aquí, é un bo sitio para facer aquí unha caca, entendes? Entón, pois unha pescadilla que se morde a cola. Pero, bueno, o das toupeiras é unha asignatura pendiente. O día que encontre algo natural, sin botarlle venenos, que encontre algo que funcione, xa vos lo contarei. Bueno, os estuve na feira de Mondariz e só teñen arándanos morados, vale. Dixéronme que os rojos veñen máis tarde, é verdad? Non é tanta verdad. Veñen máis tarde porque a eles veñenlle máis tarde, pero pódelos atopar en outros lados, xa vos dixen. Hai como 4 semanas ou así, debe facer, que estaban no Lidl, no supermercado, e había de toda a variedade, de frutillas desas pequeniñas. Entón, non é que veñan máis pa diante, o que pasa que hai viveiros que a planta que venden queren a vender cun pouquiño de fruto para que o vexas, porque é moito máis atractivo para vender. É como os malbóns, os geranios, as gitanillas, todas esas plantas, véndense moito mellor se xa teñen a flor aberta. Por que? Porque nos resulta moitísimo máis atractivo. Iso é marketing, todo. Porque a ti poñenche agora aquí así 50 clases diferentes de gitanillas. Gitanilla é un tipo de malbón, un geranio de colgar que é moi bonito. Bueno, ou malbóns, non? Geranios. Sin flor, pero dinche. Este é rojo, este é blanco con amarillo, este é azul, este é tal. Ti dirásmo, pero eu se non o vexo, eu que sei, non? Agora,
póñenche 10 clases diferentes de geráneos, cas flores xa abertas, e levas un de cada. Porque che resulta tan atractivo verlle a flor que che invita a compralo mellor. Entón, eso, claro, é marketing. E nos viveiros sábeno. E o do arándano rojo, por que ha de vir máis pa diante? Porque xo queren vender con algo de fruta, ou que veña xa ca floriña e ca fruta. Non é que veña máis pa diante, a ver só sai, pero queren vendelo con máis atractivo, dunha maneira máis atractiva. Pide ao outro lado, busca o que a ver, ai non, xa verás. Os meus gatos abonaron as brasas que dá justo. Bueno, abonar, os gatos non abonan, porque, a ver, os gatos gustei moito facer pis en todos os lados, e fan moito pis. Os gatos son moi mexóns. O pis, a orina, tanto a nosa como a dos animales, a orina en general, ten moito nitrógeno, moitísimo, moitísimo. E isto non é bo para ningunha planta, porque un exceso de calquera cousa vai a ser perjudicial. Por moita falta que necesite nitrógeno unha planta, se ten un exceso, pudre ou enferma. Por qué? Porque calquera nutriente, calquera que vos imaginedes, calquera nutriente que teña en exceso, dadevos conta que unha planta non pode ir un pouquiño máis para ali, porque aquí ten moito desto e ten que ir para ali. En donde está é donde vive, e aí é onde vai a comer. Témola aí castigada nese sitio. Se nese sitio hai un exceso, moito exceso de un nutriente calquera, o primeiro que vai a pasar é que vai a bloquear a absorción de outros nutrientes. Eso todos. Entón vai a empezar a ter carencias. Vai a empezar a carecer de cousas que non pode absorber por culpa de que ten un exceso de outro. Sabedes o que vos digo? Non sei se me estou liando a falar. É como a nós. E como seres humanos, desde que nacemos necesitamos calcio. Sí ou sí, necesitamos calcio. Non é unha das cousas que máis falta nos faga, pero se non temos calcio obtenido a través da alimentación, e non estou falando de lácteos, nin de leite, nin de nada, calcio, teñeno incluso as verduras. Se non temos calcio, non vamos a crecer ben. Vamos a crecer debilitados, os nosos osos non van a crecer ben, vamos a ter problemas de salud continuos, non vamos a ter un desarrollo normal, non? Pero, ao caso contrario, un exceso de calcio no noso corpo vai a criar calcificacións. Ou, pode ser calquera outra enfermedade, a ver, que non estou falando con conhecimentos médicos, pero un exceso de calcio no noso corpo vai a calcificarnos os osos. E que vai a conseguir? Unirnos un oso co outro, vai a facer como deformidades tamén. E non vamos a ser capaces a mover ben nin as articulacións, nin nada. O sea, quero dicir, todo na súa xusta medida. O noso corpo non dista tanto dunha planta, o sea, da forma estrutural dunha planta. Unha planta necesita calcio para facer a súa estrutura, para facer a parede celular. O sea, as nosas células non teñen parede celular, teñen como unha membrana, non? Que é porosa, pola que poden entrar e salir cousas. E unha planta non ten eso, ten unha parede celular que se forma, sobre todo, con moitas outras cousas, pero necesitan calcio. Pero un exceso de calcio pasaría o mismo que a nós, calcificaríase. O sea, se lle botamos demasiado de calquera nutriente, vai a impedir que sea capaz a absorber outros nutrientes. Entón, todo na súa xusta medida. Entón, a orina é boa? Pois sí, incluso hai quen o recomenda a orina humana para abonar, porque ten moito nitrógeno. Eu non o fago, pero hai quen o fai. Cada un da súa horta fai un pandeiro. Claro, é bo? Depende, nitrógeno. Que quere máis un nitrógeno? As cousas de folla, de verduras, lechugas, as selgas, repolos, brécol, coliflor, todo iso que bote follas necesita, pois máis nitrógeno, máis aporte de nitrógeno ao mellor que unha solanácea, por exemplo, non que un tomate. Pero botarlle todos os días é bo, porque lle vai a ben? Non,
porque vai a acabar por non absorber outros nutrientes e vai a quedar raquítica, vai a enfermar, vai a amarillear, que moitas veces as plantas, eu ás veces, bueno, eu xa paso de contestar, pero ás veces no Facebook, non? Cando pon, que lle pasa á miña planta que está amarilla? Brum! De repente, 500 comentarios dicíndolle falta de ferro. E a falta de ferro non é sempre que unha planta este amarilla, non é o diagnóstico falta de ferro. A ver, hai que, antes de botar así a pasear a lengua, hai que conocer como está a planta, en onde está, en que medio está. O mellor é un exceso de agua, simplemente, nada máis. Pode ser por moitas cousas, quero dicir, na súa xusta medida todo. Non porque unha planta este amarilla, ten falta de ferro. Pode ser, pero tamén pode non ser, Entón, na medida xusta. Moi ben os likes. Rebequiña González. Rebeca, vouna a nombrar, vou a coller o chisme de nombrar, e vou a nombrar a Rebeca González, como se di, administradora dos likes, porque sempre está pendiente. Sempre me está pendiente dos likes. Xentiña, dadelle os likes, por favor, que non costa nada. A vos non vos costa nada, a min tampouco, non lle costa nada a ninguén. Pero o algoritmo de YouTube, si ve que a xente lle dá o like, entende que ese vídeo que lle gusta a xente. Entonces, pois, para min é beneficioso, para o meu canal é beneficioso. E se é beneficioso para min e para o meu canal, tamén é para vos, porque así o canal, se vai ben, seguirei aquí con vos moitos anos, se Dios lo quer. El árbol del madroño lo recomiendas en la zona de Santiago. ¿Tú lo tienes? Sí, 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 que teño, María. Vaya si no teño, o madroño é fuertísimo, o madroño. A ver, en Santiago depende da zona, porque hai zonas en Santiago, non sei se sabedes, ten como 2 ríos, que agora non me acordan os nombres, non? E se vives, son como moi baixos, na parte moi baixa, e se vives nesa zona e fai demasiado frío, ao millor costalle salir, pero unha vez que arranque tamén vai ir ben, E o madroño é unha planta que dáse genial, dáse genial. Recoméndoche que a poñas en un sitio onde lle dea ben o soliño, porque senón os frutos non maduran ben. A poder ser que estea protegido de aires moi fuertes. Xa non che digo protegido do nordeste, protegido non. Depende da túa horta, como estea ubicada a túa horta, como estea este muro, tal. Que vento é o que predomina na túa horta? Sabes? Porque ás veces falamos, ben un nordeste ou un vendaval ou así. Non, cada horta afectalle un vento diferente. Mirade, vamos a dicir unha cousa. Esta chimenea que teño aquí, mirade que bonita está. Que bonita está. É como aguanta o calor. O sea, que non lle botei máis leña. Nin lle vou botar máis tampouco. Se chega, que xa fai aquí moito calor. Bueno, pois, esta chimenea, hai un vento que, cando fai ese vento, non a podo encender, porque me afuma para dentro. E teño outra chimenea, en outro lado da casa, que a chimenea está dirigida de outra maneira, e se podo encendelo, sabes? Entonces, non vale de nada que o veciño do lado che diga tes que poñerle a chimenea, ou neste caso o madroño, donde este resguardado do nordeste, porque ao mellor o vento que afecta na túa horta é o suroeste, por exemplo. Bueno, pois ti resguardo do vento que faja na túa horta, porque o madroño, cando está ca flor, vai empezar agora a botar as flores, e bota como piñoquiñas así, como o arándano, moi parecido ao arándano. Ademais, a flor é super parecida, agora que eu penso, porque é como unha campanilliña, así blanca, amarillenta, con unhas rayiñas así como rosadiñas, son moi pequeniñas. E son unhas floriñas moi pequeniñas, e caen co vento. Así que, claro, se caen as flores, os frutos non se logran. Así que resguardo do vento, e recomendo o madroño. Pódese botar pouso de café nas miñocas? Sí, pero tampouco non moito. O sea, non lle fai mal que lle botes, elas sí que o van a comer, pero a borra de café
é ácida, o seu componente é ácido, o seu pH, non me salía a palabra, o seu pH é moi ácido. Entón, as miñocas non é que lles encante o ácido, non pasa nada por botarlle, pois eso, unhas cebolas que nos pudriron, e máis unhas tonas de naranxa, e máis uns pousos de café. Non pasa nada. Elas van a comer menos deso porque non lle gusta tanto, pero van a comer igual e van a descompoñer. Pero o millor da borra do café é ou agora directamente no chan debaixo dos árboles frutales para axudarlles a abonar e tal, e senón na composteira donde millor está, porque aínda que tamén é ácido, van a descompoñer os bichos, os microorganismos, as bacterias, e se o deixamos dun ano para outro vai a perder moita acidez e non vai a facerlle como tanto impacto como botar directamente as miñocas aí, veña a botarlle un montón de borra de café, sabes? Un pouco non pasa nada, que lle fai ben, que ademais van a comer, pero un moito non. Dixe miña tía porque será que lle morren as orquídeas. Dille a túa tía, di miña tía, por que lle morren as orquídeas? Dille a túa tía que bienvenida ao clube das asesinas de orquídeas. Porque eu tamén son asesina en serie de orquídeas, o sea, a min gústame moito e ás veces volvo a pecar e dixo, vou na levar. Pero é que eu mato todas, por bonitas que sexan. A ver, Adrián, oiches, eu plantei unha pepita de melocotón no pueblo, pero non estou para regalo. Saime igual. A ver, Adrián, no pueblo chove, hai de chover, cando lle chove ha de ir para arriba, hai un chiste que, non sei, é así unha parvada que se dicía, que dis que en un sitio que non vou a nombrar porque non vai a ser que lle parece mal a alguén, hai un sitio no que cando nace un meniño póñeno en riba do tellado dille outro, pero polo meniño en riba do tellado vaille pasar algo, e dille non, mas se non morre ha de ser forte. Así que, ao dicir ouro, a xente xa dixen de onde era. O sea, se non morre o melocotoneiro, Adrián, ha de ser forte. Así que non te preocupes, e se non, comes outro melocotón e volves a plantar outro sandía. Os bancales coa terra de arrededor e podes mezclala cunha terra que vexas máis fértil. Non sei cal foi a pregunta, que me repitan, porfa. Celi deste mundo, para as toupeiras hai que comprar uns tubos que hai nos ajos das feiras, levo pillado centos. Queres saber que non acabo de coller unha, tía? Que tamén o comprín, que é como un tubo, ten como unhas pestañiñas na beirada que para aquí abren, para que entre, pero depois pechan e non salen, non? Supoño que dixes, ni unha. Mira que yo puse en veces, veces. Sabes que collo? Terra. Sempre, solo collo terra. Toupeiras, ni unha, nunca. Ángeles preguntou gracias, Conchi. Ángeles preguntou varias veces con que sulfatar as patacas. A ver, depende do sitio onde vivas, vai a atacar as túas patacas unha cousa ou outra. Entonces, se é un fungo, con un fungicida, e se é un virus, pois con algo antivírico. Se lle dá outra peste, pois tens que adiviñar o que é e sulfatalas co que teñan as patacas. A ver, sulfatar por sulfatar, preventivo, iso non. É mellor estar pendiente, ves que a patata empeza a botar como, veslle nunha folliña ou así que ten unha manchiña ou tal, identifica a mancha, quitaslle a que podes e sulfatas co que necesita. A ver, aquí normalmente o que collen é o mildiu, por culpa da humedad mesturada ca temperatura, non? Que é como empeza a proliferar
o fungo, pero pode ser moitísimas máis cousas, porque pode ter unha viriosis. E se ten unha viriosis, ou sea, se está enfermo por un virus, por moito fungicida que lle botes non lle vas a facer mal ningún, ou sea, nada, nada, nada. Non é o mismo un virus que unha bacteria. E cada medicamento é para unha enfermedade. Entonces, se é a peste das patacas, a peste das patacas pode ser moitas, sabes? Por exemplo, para o mildio, pois hai moitos sulfatos con base de cobre que son ecológicos. E se non hai non ecológicos tamén hai un montón. Pero o mellor é identificar a enfermedade canto antes, colles aínda que sea unha folla, métela nunha bolsiña para non ir paseando por aí a enfermedade, nunha bolsiña e sérrala. Esa folla levas a enseñar son as 9:10, xa nos teríamos que ir. Bueno, pois eso, que a compañía é moi grata, pero tengo que salir. Bueno, Susanita, eu tamén, voume despedir, acabo de contar isto e xa me vou. Gracias, Alicia, sí que o prometín, porque teño a xente esperando por min. Bueno, eso, levades a folla ca enfermedade canto antes millor, enseñades ya na tienda agraria a que esteades acostumadas a ir, sabes? Bueno, a ver, se xa sabes identificar a enfermedade, xa vas e xa colles, ou se xa tes na casa xa lle botas. Pero non lle botedes por botar, porque de verdad que ten un hongo, e botaslle un químico para viriosis e non lle faz nada. Estás botándolle químicos á planta, botándollos á terra, non lle faz nada de nada e a planta vai che morrer igual porque non estás tratando a enfermedade que ten. Entón, depende. Con que se sulfatan as patacas? Depende. Mellor era con nada, pero depende. Bueno, xentiña, pois un biquiño, vámonos a despedir xa. Moitísimas gracias por estar aquí no directo comigo, sentime moi ben acompañada hoxe con todas vós. Nada, domingo que ven máis, aínda que creo que se coincide ca Pascua, non? Que creo que xa é a Pascua. Pero bueno, ás 8:00 xa todos estamos na casiña e vémonos para o domingo que ven. Moi boas noites, vexo que estades todas xa despedíndome, non vou a ler xa todos os mensajes, moitas gracias a todas as que estades aí. Un bico. E como digo sempre, coidádevos, portádevos ben e sede moi felices. Deica. Vémonos polas redes,